estamos fixando a estrutura da cuberta, os anclaxes que van soportar os perfis onde van asentados os paneis. Ahora furamos a correa que soporta a cuberta, metemos un tornillo de acero inoxidable, colocamos este anclaxe, un perfil en L de aluminio reforzado, coa súa xunta de neopreno para que evite o par galvánico co ferro e máis para que axude a sellar o furado que facemos na cuberta. Ademais, metémoslle este adhesivo sellante, usamos para que atornillamos, fixamos o soporte e sobre este soporte será onde montaremos os perfiles que soportan os módulos, que son estes. Ahora aquí tiran estes soportes e aquí xa vamos a meter as grapas que prenden os módulos fotovoltaicos, que podes ver aquí. Este tipo de grapa van metidas aquí no perfil, los que esteñan montados, o mellor xa o podes ver esta tarde. E cada grapa destas pois pinza sobre dous módulos. Son grapas tamén de aluminio e acero inoxidable. E van aí con un tornillo que apreta con un par controlado e a donde van quedar amarrados os módulos que forman estes panéis. Ahora estamos colocando os módulos encima da perfilería. Teñemos con estas grapas de aluminio, estamos como explicaba antes. Ahora aquí vai un módulo e outro módulo, cada dos módulos vai unha grapa intermedia e as grapas finais e vámonos cableando. Espera, nadie, si temos que vamos un cable para aquí. E vámonos unindo xa para ter feitas as series. Van varias series, despois arriba pasaremos unha canalización onde se recolle todas as salidas das series e se unen para baixar abaixo ao convertidor. Pois cada módulo son 40 voltios e vamos a facer series de 14 módulos. Entonces son 400, unos 560 voltios por serie. Vamos a furar aí para baixar os cables hasta os inversores. Non sei se viches abaixo, ata a tarde colocamos ali na escalera da oficina, podes ver, despois están xa os inversores replanteados e os cadros de protección. Si, hai tanto de alterna como de continua. Entonces ahora estamos preparando a canalización para baixar co cableado dos paneles. Neste caso, como é un autoconsumo, a liña de evacuación é a mesma ca de alimentación do centro.